bueno, sorprendeu-me moito ver que tiña unha colección tan ampla de cultura aquí nas Follas Metida. Sabía que tiña algún libro de poesía, pero non sabía que tiña tantos, tan bons, e tan boa editorial. Abrallou-me a túa palabra, e me quixo facer o que non son, nun intre de dúbida, para dicir un sí ou un non. Foi un sí de atrevemento, un non que se biscou, e perdurou na miña gorxa a dela, si vou. Non espero nada, e nada opino de bon. Non sei como maravillarte agora que ti és río e sol. Aníobe, que lamentando a morte dos seus 14 fillos, ela foi convertida en montaña, como este que temos aquí. Da Habana veu un barco coa miña boa por prenda. Ficou ela na Coruña e o seu corazón na beira dun mar longo, onde infancia, paredes, parentes perdidos e areias gardan aínda seus medos de solitaria nena. Levarei a Habana por ti unha frol desde a Galiza pequena e deixareina sobre a tumba da túa mai galega, deitada por sempre en terra allea. Mar por medio tú, no máis fermoso Campo Santo, de Santo Amaro, ollas as ondas do mar da Marola. Fitas brancas e negras, da espuma que te xungue triste María a unha infancia esquecida, para sempre, na cálida luz do trópico. Da Habana veu un barco, coa miña boa por prenda. Non só, hai un relato que é o cobra. É dicir, que fai que unha persoa, non lle vou chamar nin home nin muller, que unha persoa sexa maltratadora? E que fai que outra persoa se deixe maltratar? Que é o que fai iso? A min iso sempre me intrigou. Que nos fai, que fai de nós transformarnos ou someternos? Que fai de nós someter ao outro? Ese diálogo tan tremendo, non? Da resposta ida e volta. E eu intentei representar nun conto que lle chamo A Cobra, onde están moitas persoas aí. E ese é o único conto que non é un árbore, porque é unha cobra zugando nas tetas da muller. Porque as cobras, sabedes, que decimos que maman das vacas, cando non se sabe, non? Entón, aí hai unha cobra que se alimenta do sometimento de outra persoa, que saca esa enerxía, que a súa enerxía tira dese sometimento. E eu sempre me estaba intrigada de por qué, que fai. E intentei levar nese conto, intentei levar esa trama, non? Como se vai cocendo unha meniña complaciente, como se vai cocendo unha persoa dominante, como se vai cocendo ao longo da vida, e chega un punto. Pero, bueno, a protagonista, que lle chamo Anadía é nacencia de auga. Anadía acábase bañando no mar aquí non o digo, pero é de Lapamán. É pouco se é o mar de Lapamán, é o mar liberador. E Anadía acábase bañando no mar, é dicir, son eu, mar, son Anadía. Aquí estou e puiden con esta historia, non? Despois ten outra parte que lle chamo Luparias. Non sei se escoitastes, son moitos os que estamos aquí, unha poesía preciosa que leu Yolanda, e eu tiña xa feito o capítulo, non foi porque a veces hai cosas que se establecen na coiné das mulleres ou das persoas, non?
luparias, para explicar que mulleres e lobas, a raíña lupa é a que protexía o lar, a que protexía a terra, que protexía a familia contra os invasores. E hai dous contiños, un que é un contiño moi lixeiriño, un contiño pa nenos, e outro que é unha recreación onírica, de chámolle Luz, o bosque sagrado, e é, ao final, a protagonista, que xa chegan os romanos e botan abaixo con todo, pero unha delas, unha niña, vaise cos lobos, vaise coa manada de lobos, non se sabe onde. Chámolle luparias para indicar esa alianza secreta que as mulleres quizá temos cos lobos ou coas lobas ou coa natureza. Ten outra parte que é Maruxía e Salseiro, porque tanto ela como eu adoramos o mar. Ainda que somos de terra dentro, nacidas, pero Galiza é mar, é ríos, é terra, pero é mar tamén. E Maruxía e Salseiro é un canto a quilmas, como non? É un texto poético, unha prosa poética, a quilmas, e hai un monólogo dun mariñeiro que pasea polo mar. E tamén, despois hai unha sección que lle chamamos Testemuñas, e que comeza co castiñeiro amoroso, aí non hai un amor debaixo dun castiñeiro, aí hai un castiñeiro que nace onde asesinaron o pai de Isaac Díaz Pardo. Entón, aí paramos cando viñamos para aquí, e ese castiñeiro amoroso que abriga o monumento e que naceu aí libremente, está dando testemunha da vida sobre a morte. Entón, ese conto chamase o castiñeiro amoroso. E despois as testemunhas, hai persoas moi senlleiras na nosa historia, Castelao, Ramón Piñeiro, a quen eu coñecín, e podo ser moi crítica con moitas cosas, pero tivenlle moito cariño. Toda esa xente que está aquí eu coñecín, e entón acerqueime a eles a través das mulleres, testemunhas. Entón empezamos con Dona Virxinia, que é a viúva de Castelao, vamos con Isabel López, a viúda despois, de Piñeiro, e vai tamén unha mulleriña que a min encantoume cando a coñecín, que era a muller de Rodríguez Lapa. Rodríguez Lapa, moita xente non sabe, que é un dos máximos filólogos da lingua galega, só que vivía en Coimbra, mas que para él o máximo orgullo que lle podían decir era decir que era da xeración Nós, que pertencía á xeración Nós. E é unha das máximas figuras da lingua e da literatura universal, sobre todo lingüista. E este home sencillo, simple, Rodríguez Lapa, tiña unha muller moi simpática. E como a min contoume unha anécdota que eu a lembraba, no colo de Darío Álvarez Blázquez, a homenaxe de Castelao en Lugo, a min imaginei a escena, vindo desde Vigo en colo no coche, imaginei a escena divertida. E acerqueime a esa testemunha para recordar que nós pertencemos a un área de lingua, que aparte da nosa lingua, aquí está o berce da lingua, este é o berce da lingua. Nunha lingua que hoxe fala máis de 6 millóns, máis de 600 millóns de persoas, pode ser, polo mundo adiante, pero que toca todos os continentes, que toca todos os continentes do mundo. E este aquí é o berce desa lingua, e quería, a través de Dona Inés Lapa, eu trouxen esa lembranza. E finalmente, hai un contiño, que xa é noso, xa é meu, verdad? Que é o Albornoz. O Albornoz é unha homenaxe ás nosas máis, que superaron porque eran moi pragmáticas. Superaron a represión franquista bastante ben. E elas non nos transmitiron resentimento, senón liberdade e seguranza en nós mesmas. E o Albornoz é un relato onde conto como, xustamente no 39, cando Franco gaña a guerra, aquelas mulleres da Coruña que eran tan libres, que cruzaban a baía a nado, porque nosas máis eran nadadoras, pois lles puxeron un traxe de baño ao padre Laburo, que chegaba hasta a mitad das pernas, e chegaba hasta os brazos, era o traxe obrigatorio para poderse bañar, e era penalizado non utilizalo, e era penalizado estar nas praias en Albornoz. Entón, dunha maneira lixeira, máis ou menos alegre, ou superficial, se queredes, pois é relatado iso. Iso é unha pequena anécdota, tampouco non ten maior valor literario continuo, simplemente que a mí me apetecía traer en esta coletánea de mulleres esa situación que non estuvo tan lonxe, porque foi a das nosas máis, e que a moitas mulleres no mundo, polo mundo adiante, ainda están a sofrer, ou poden sofrer. Entón, xa digo, eu simplemente fui cosendo
poesía con palabras. E Celsiña, poesía con pintura. E sobre todo quería transmitir os parabéns do proxecto da Eira da Xoana, porque tardei moito en vir, pero ao fin cheguei aquí, porque tantas veces quedamos, verdad, Curreña, para vir, non, é que teño que ir, pero sempre se me cruzaban cousas polo medio e nunca daba chegado aquí. É un lugar precioso, precioso. Ten unhas vibracións que se está así, a gusto. Quero vos felicitar. Estades con este proxecto facendo algo moi, moi fermoso, é algo que vai a quedar na posteridade. Isto é algo como algo moi importante para Galicia. Se necesitaba e o estades facendo moi ben, moi ben. Moitísimas gracias por o tema este da Eira da Xoana. E tal cual o explicou a Curra, pois ela tiña relatos, porque eu leía, chegaban a mí os relatos de ai, que cousa máis bonita, Curra, porque todo o que fai Curra a mí encántame, todos os garabatos que fago eu a ela tamén, entón somos unha parella moi ben achegada, verdad? E como ademais unha vive en Lugo e outra na Coruña, tampouco berramos moito unha ca outra, entón sempre nos parece todo moi ben. Pois algúns relatos fixeronse así, outros cos dibuixos que eu tiña, decía, pois este dibuixo vaime estupendo, non te lembras aquel conto que nos contaran? Pois si, veña, ponte a traballar. E así fomos facendo uns e outros contos. E bueno, pois foi fixéronos tardes e tardes de risas, e algunha tarde tamén de chorar, porque a mí a veces tamén viña con algún relato que me facía chorar, porque eran cousas que nos tocábanos moi de cerca, moitas cousas que aquí se escribiron. E bueno, pois que seguiremos traballando, porque tan pronto deixamos unha cousa xa volvemos ca outra, e seguiremos traballando así, a pouquiños, pero que é xa un traballo que é un traballo de lecer, que é un traballo para pasalo ben, nada máis, que non é nada máis. Que moitas gracias a todas e a todos, que pasei aquí unha tarde. O único que sinto é o gripazo que teño enriba de min, que non oio nada e que estou totalmente abombada, pero que estou aquí feliz con vos, nada máis.